A pisa da castaña en Purdeus. Na aldea de Purdeus do concello de Parada do Sil rememórase dende hai 11 anos a tradicional pisa da castaña. Cada terceiro sábado de novembro os veciños e veciñas reúnense para pisar as castañas do sequeiro. O fumo do lume que se fai na parte inferior do sequeiro sube e pasa entre as táboas sobre as que se depositaron as castañas. Deste xeito morren os bichos, perden a humidade e quedan máis secas para poder pisalas no seguinte proceso. Xa na parte superior vanse enchendo os sacos que mallarán os veciños e veciñas provocando a rotura da casca e a separación do froito. Nenas, nenos e maiores traballan duro golpeando os sacos contra un mesado de madeira. No pobo consérvase este utensilio con máis de 100 anos de antigüidade e aínda en uso para separar o froito da casca. É imprescindible facer os movimentos precisos para que a castaña quede na criba e a casca e pelexos caigan ao chan. Oye, antes facíase para comer todo o ano as castañas, facelo porque non había outra cosa, non se podían vender ni nada, e agora, pois, agora véndense todas, agora facemos unha pouca pizza para facer, oye, non perder a cosa. Cantos anos ten esa criba? Pois, arriba de 100. Seguindo as instruccións do mestre, varios veciños e visitantes anímanse a reproducir o proceso con máis ou menos éxito. E, como sempre, non pode haber festa en Galicia sen boa comida, bo viño e boa compañía. No mercado participan varios artesáns da zona, con produtos naturais de temporada, castañas, queixo, infusións, cosmética. Todos de elevada calidade. E para rematar, un baile e o desexo de vernos o ano que ven.